Finitos. Non fagas pinitos en galego e colabora con UNICEF. Vas flipar. En galego non facemos pinitos. En galego facemos pereiriños. E hoxe vou facer os meus pereiriños cunha trompeta. Para animarte a que colabores con UNICEF nesta Semana da Infancia, só tes que enviar unha SMS ca palabra axuda ao 28028. Custa 1,20€. E con cada mensaxe, vacinamos un neno contra o sarampelo ou dous contra a polio. E sabías que os bebés tamén dan pereiriños? Pois sí, son os seus primeiros pasos. Que maravilla! Imos axudar moitos nenos que están cos pereiriños. Veña, non o esquezas, tes que colaborar con UNICEF. Digo cho eu.